E dicirlle que lles vamos a partir a cara cos votos para tumbalos e votalos do Parlamento Galego. Bueno, había ben tempo que eu non estaba aquí a falar diante de xente boa como vos. Xa pasaron uns poucos anos, verdad? Por a xente do Salnés. Esa xente que combateu por si soa esa maré negra do prestixe. Contra vento e maré, sempre navegando proa o vento, tendo que facer guiñadas. Marí, un fato de mozos que foran estudar alá porque aquí non había as materias universitarias que les querían cursar, constituíron un famoso grupo Brais Pinto. O grupo Brais Pinto foi o xérmolo da anovamento do nacionalismo en clave de esquerda revolucionaria. Pois ben, deses cinco mozos que vos estou a mencionar, incluíndome eu mesmo, dous deles, Ferrín e Raimundo Patiño, gran pintor, foron fundadores da UPG con Bautista Álvarez. Eu, con outro que non estaba na foto, tamén de Brais Pinto, eu non era do grupo formalmente, pero estaba con eles constantemente, fundábamos o Partido Socialista Galego. Foron as dúas forzas que fixeron emerxer as novas plantexamentos do nacionalismo de esquerda en clave dun Partido Socialista Galego que comenzou con deseños socialdemócratas e que aos poucos anos despois nunha nova formulación dos principios radicalizouse no socialismo marxista e os que empezamos a falar de que Galicia é unha colonia co UPG. Alexandre Cribeiro e Arminio Barreiro, compañeros fraternais de Ferrín e de Patiño, foron fundadores do Partido Comunista de Galicia. Agora van dicir que non eran nacionalistas, o seña, o Cribeiro non era nacionalista, Herminio Barreiro non era nacionalista, os meus fraternos, compañeros e camaradas, eles entendían perfectamente que a UPG de entón, o PSG de entón, o Partido Comunista de entón, tiñamos unha tarefa común, tiñamos que votar o fascismo. E hoxe estamos ante o neofascismo, estamos unha metamorfose do fascismo, estamos ante unha metástase daquel fascismo. E digo non metamorfose, senón metástase, porque na sociedade española, sobre todo no poder da dereita e saltramontana, o cancro do fascismo nunca foi erradicado, por lo tanto, esta é unha metástase.